Un bo número de pequenas empresas da provincia, 44 en total, recibiron asesoramento técnico especializado para impulsar o seu negocio a través das novas tecnoloxías. Foi o abeiro do Plan de Dinamización do uso das TIC nas PEMES, cofinanciado polo Ministerio de Industria e a Deputación. Este é o primeiro dos asuntos que abordaremos hoxe no resumo informativo que nos achega a vostedes cada semana. O resto de contidos vémolos de seguido no sumario. Sexan benvidos. O servicio de teleasistencia domiciliaria continuará na provincia cofinanciado 50% pola Deputación e os concellos. Moitos lucenses achegáronse esta semana ao primeiro mercado de Nadal organizado pola Deputación. Unha boa ocasión para mercar e agasallar con produto da provincia. Moteiros de Los Tregos e outros clubes lucenses custodiaron a Papá Noel polas rúas da cidade para repartir xoguetes a nenos e recursos que a campaña Xoguetes en Movemento. A tradicional Feira do Capón non entende de crise. Un ano máis xuntou a centos de persoas que quixeron facerse con este manxar chairego que alcanzou un prezo medio de 100 euros. Lugo acolleu o fin de semana o terceiro torneo Cidade Lugo Xaquedrun, no que máis de 100 rapaces gozaron dunha tarde de xadrez. A creación dunha páxina web, a factura electrónica ou a venda por internet son algunhas das melloras propostas aos autónomos e pequenos empresarios que se sumaron ao Plan de Dinamización do uso das TIC nas PEMES promovido pola Deputación. A iniciativa incluíu auditorías tecnolóxicas e asesoramento técnico de xeito gratuito, o que supuxo o aforro de 110.000 euros aos beneficiarios. O obxectivo é mellorar a competitividade destes negocios, reducir custos e xerar emprego a través das novas tecnoloxías. Esta ortopedia é un dos 44 negocios da provincia que se sumaron á iniciativa. O trato directo co cliente segue a ser fundamental. Fácil. Así, e para abrir igual. E para abrir simplemente e empuxar para baixo. Sen embargo, saben da importancia das novas tecnoloxías e contan desde hai uns anos con páxina web. Porque hai muchísimas persoas que buscan por a dirección a través da página web. É dicir, que xa non buscan nin nas guías de teléfono, nin van directamente a internet. Pero non abonda con ter unha web. Hai que mantela ao día e que sexa axeitada para chegar aos potenciais clientes. O difícil é conseguir vender a través da página web. Que para iso, foi un pouco o que estuvemos vendo todos estes días, non? Un traballo realizado por expertos no que se recolle a situación da que parte cada un dos negocios, así como as ferramentas tecnolóxicas máis axeitadas para cada un deles. Ten moitísimo contenido e iso necesítase un proceso, un período de lectura e probablemente necesitaremos asesoramiento adicional para poder implementar todo o que ali nos están aconsellando. Para o propietario desta tenda de roupa, as novas tecnoloxías tamén son o presente. No seu caso, o seu objetivo é iniciarse na venta online. Nuestra ilusión ya sería pasarnos un poco a lo que es ya la venta por internet, aunque todavía somos conscientes de que tenemos poca capacidad para ello. Pero que bueno, que tenemos que estar en esa lucha, porque si no, igual nos quedamos fuera de la onda. E para estar ao día, nada mellor que un asesoramento experto e coñecer outras experiencias. Yo sempre soy de los que creo también que en todo siempre aprendo algo. Y aquí también he aprendido mucho, porque he tenido la posibilidad de conocer a otras personas que están también involucrados en este tipo de negocio, algunos ya con plataformas virtuales funcionando, y les he visto contentos, con lo cual yo tamén quero integrarme. Pero ademais, sumarse a esta iniciativa supuxolles un importante aforro, unha media de 2.500 euros por establecemento. Co cal eu supoño que é un incentivo máis para que as empresas adiran e, sobre todo, invitalas a que participen en novas fases deste proxecto, porque o que si queremos é que non se quede aí parado, senón que se lle dé continuidade no futuro, e digo, a través de, fundamentalmente, o proxecto Innóvate, non? O plan de dinamización do uso das TIC nas PEMES está financiado nun 89% polo Ministerio de Industria. Máis de 1.400 veciños da provincia seguirán beneficiándose do servizo de teleasistencia domiciliaria grazas ao convenio que os concellos da provincia, Gas 4, suscribiron coa Deputación. O acordo foi acadado tras a decisión do Goberno Central de suprimir a partida orzamentaria que dedicaba a cofinanciar a través do Inserso o 65% dun servizo dirixido a persoas cuxa media de idade na nosa provincia é de 80 anos e viven soas. Dende hai 6 anos, Manuel non abandona este medallón. Apreto aquí, que lo uso aquí, que de aquí vaya a Santiago.
O pulsador que leva colgado enlaza con este dispositivo semellante a un teléfono, que ten na súa mesiña. A unidade domiciliaria está conectada sempre co persoal do centro de atención, a través da liña telefónica. Que se me preguntan como estou, se queren que me mande un médico, con ambulancia, que se é unha maravilla. Periódicamente, os operadores realizan un seguimento personalizado dos usuarios. Bastante bien, que lo que cabe, O dispositivo tamén lle permite sair da casa. Ten un alcance de 200 metros, 300. O vindeiro ano, este veciño de Monterroso poderá seguir vivindo con tranquilidade no seu fogar. O Concello suscribiu coa Deputación o convenio que garante a continuidade da teleasistencia na provincia. Os concellos, que non pagamos nunca nada polo servicio de teleasistencia, agora vémonos obrigados a pagar porque Rajoy suprimiu a parte correspondiente ao inserso á Administración do Estado. A Diputación de Lugo faise cargo, a través de un convenio que firmamos a maior parte dos concellos da provincia, faise cargo do 50% do gasto. A comezos de ano, cos protocolos asinados por 63 concellos, a Deputación elaborará un regulamento de funcionamento da teleasistencia e os criterios de admisión de novos usuarios. 12 usuarios de máis de 80 anos. Son moitos os lucenses que se achegaron nesta primeira semana a Merca o Teu, o primeiro mercado de Nadal que organiza a Deputación de Lugo, onde podemos atopar e coñecer distintos produtos artesáns da provincia, unha oportunidade para adquirir o agasallo perfecto nestas datas. Pan, queixo, embutidos, pero tamén xoias ou bolsos son algúns dos produtos que podemos atopar neste primeiro mercado de Nadal Merca o Teu, que serve de escaparate para os artesáns da provincia. Moi positivo, a verdad, sí, moi ben. Sobre todo a nosa intención era un pouco dar a conocer o produto en Lugo, porque non nos coñece casi naide. Somos de aquí de Lugo e todos hai gente que aunque llevamos años e tal, pues nos preguntan e logo pasan por el taller, ven cosas e hacen encargos. Moitos lucenses aproveitan este tipo de mercados para as compras do Nadal. E outros para mercar os produtos que nunca faltan na mesa, como o pan ou o queixo, e mesmo probar chourizos novos. Está moi rico o chourizo este. Un queixo estupendo de friado. Son precisamente os que máis se venden durante estes días neste mercado. Nos tempos que estamos vai está así, vai ben. Vendestes bastante produtos? Sí, bastante, sobre todo empanadas, bolos de pan. Ben, sí, sobre todo polas tardes hai moito movimento de xente. E a xente anímase logo? Sí, anímase a comprar, a ver, non compra moita cantidad, pero así para ir probando. A decoración dos postos ten premio neste Merca o Teu, por iso a orixinalidade manda en moitas das casetas, algo que non deixa indiferente aos visitantes. As boliñas son imitando boliñas de Navidade, aínda que en realidade son invitacións de boda. A mí o que me parece que a montaxe é moi bonita, e está nun sitio moi bonito. É dicir, esta calle tal desde que se arreglou gustame moito. Se aínda non se achegaron a este mercado, están a tempo. Até o 5 de xaneiro permanecerá aberto na Praza de San Marcos agás o día de Aninovo. A maxia do Nadal pasa por arrincar o sorriso dos máis pequenos, un cometido no que a Asociación Motoclube Lugo acadou este ano un novo éxito. Medio cento de moteiros acompañaron a Papá Noel na súa visita a Lugo para repartir agasallos aos nenos con menos recursos da capital, que foron doados dentro da campaña Xoguetes en Movemento. O Centro de Artesanía e Deseño de Lugo foi o lugar no que se fixo a entrega de máis de 150 paquetes que os cativos recibiron coa ledicia que van ver. Recén chegado de Laponia, Papá Noel adiantou o seu viaxe a Lugo. Fixo sen os seus reos, en Sidecar. Escoltado por medio cento de moteiros lucenses, percorreu as rúas da cidade na mañá do luns. A súa visita non foi por casualidade. Os moteiros do Clube Los Tregos pedironlle a súa axuda para repartir os xoguetes que recolleron a través da campaña solidaria Xoguetes en Movemento. Veo por adiantado porque hoxe pola noite ten que facer moito traballo, así que acompáñanos pola mañá. Madruga un pouco máis por culpa nosa e venos a acompañar a nós. Yo creo que habrá unos 7 o 8 clubs diferentes. O típico grito de... e o son do seu cascabel
facía entrada coa comitiva céntrica Praza de San Marcos para repartir os primeiros xoguetes. Estos xoguetes saen os que recolectamos por aí da xente que nos aporta os peluches que ten na casa, pois nós lavámolos, miramos os que están ben e os que están mal, e os que están ben pois son os que regala o Papá Noel aos pequenos. Repartiu ilusións para todos os nenos que pasaron por ali. Unha muñeca, un patito, coche de carrera. Solamente ver esa cariña e esos olliños que poñen cando te ven, eso xa vale todo o ouro do mundo. Pero o momento de maior expectación foi ca súa entrada no Centro de Artesanía e Deseño da Deputación. Ali lle esperaban centos de nenos de familias con poucos recursos económicos da cidade para recoller os seus paquetes que se descargaron con esta enorme cadeauma. Moitas gracias tamén á xente de Lugo, que bueno, como en todos os anos colabora dando os xoguetes pois para a xente máis necesitada. En total, Santa entregou máis de 150 paquetes, cada un con varios xoguetes. Houbo quen precisou, de feito, a axuda dos pais para recollelo. Son moi pesados e moi grandes, que non podemos con ellos. Se ha levantado a las 8 de la mañana esperando. Paquetes que para moitos foron a única ilusión ese día. Ahora solo me va a regalar para Reyes, a lo mejor. Gracias. Agradecementos que se transmitían no brillo dos seus ollos e no sorriso das súas caras. E para non esquecer ese momento, que mellor que inmortalizalo para sempre. A Feira do Capón de Vilalba marca o inicio do Nadal na Terrachá. Como cada ano, a cita gastronómica volveu a reunir a centenares de persoas dispostas a mercar este manxar chairego que se converte no prato principal de moitos menús nestas festas. Este ano, ao celebrarse o sábado 22, os criadores queixáronse da proximidade á Noiteboa. O prato estrelado Nadal chairego ten nome propio, Capón de Vilalba. É como o marisco. É como o marisco. Este é de campo e outro é de mar. Pois a calidade e a produción, a forma de producilo, é a calidade do capón. Levou para facer o Noiteboa? No, en fin de ano levamos. Non vamos a descubrir oro o capón, é un manjar. Esta feira non entende de crise, un ano máis volveu a reunir a decenas de persoas que veñen a mercar este manxar que acadou un prezo medio de 100 euros por peza. Bueno, ainda se foron vendendo. Sí. Bueno, foronse vendendo despois da crisis, bueno, non hai queixa. Este año bastante bien, quizá vine más tarde y entonces compro mejor. Igual, de momento igual. Ahora falta a desfeita, claro. Con todo, este ano, algúns criadores e compradores queixábanse da proximidade desta feira con Noiteboa. No, é que por un pouquiño máis van directos xa para o forno desde a feira. E iso tamén quita ventas. Isto perjudica algo, sí. Porque non dan chegado a Barcelona, por aí. O que fixo que moitos adiantaran a compra. Eu xo mandei, como a mí, moitos. Sí, na casa vendemos 20 pares, 40 cabezas. E van todos Sevilla a Barcelona. Polo transporte. Teñen que pensar algo que os domingos o transporte non traballa. Sexa por encargo ou comprado nesta feira, seguro que o capón non ha de faltar en moitas mesas nestas datas. 45 rapaces de entre 5 e 15 anos participaron esta semana no primeiro dos obradoiros de Nadal que organiza o Centro de Artesanía e Deseño. Durante os cursos, que son de balde, os participantes aprenden a facer obxectos relacionados con estas datas, empregando varias técnicas e materiais. O mércores da semana que ven comezará unha segunda quenda. O obxectivo é que os nenos gocen dun tempo de lecer diferente xunto con outros compañeiros da súa mesma idade, o tempo que as familias contan cunha axuda adicional para conciliar o traballo e a familia durante estas festas. Este instrumento pertencente á colección do Centrat é un dos que se empregará no concerto de fin de ano que se celebra este sábado na Capela de Santa María. Ás 9 da noite dará comezo o recital que se desenvolve baixo o lema Il Combatimento. Trátase dun proxecto nacido en 2011 da man de 3 músicos profesionais e mestres de ensinanzas musicais que neste caso estarán acompañados por outros 2 músicos. O programa está composto por unha dúcia de pezas de diferentes estilos e épocas. A entrada é de balde. Os bombeiros de Barreiros entregaron aos servizos sociais municipais os 10.400 kilos de alimentos recadados este Nadal para as familias máis desfavorecidas dos 10 concellos nos que presta servizo.
Esta campaña solidaria foi a primeira das accións que este colectivo pretende levar adiante a través dunha asociación con fins sociais que pretende crear. A maior parte dos alimentos foron recollidos nun maratón de fútbol sala celebrado en Foz. Ademais, repartíronse 400 kilos de peixe fresco grazas á colaboración dos armadores de Burela. Os estudantes de primeiro de realización da Escola de Imaxe e Son representaron un Belén moi especial, cheo de referencias ao cine. Drama, acción e bons diálogos foron o núcleo dunha obra que pretendía sacar un sorriso e mesmo algunha bagua dos espectadores que se deron cita no Salón de Actos do Centro. A iniciativa serviu ademais de práctica aos alumnos. O director da Escola de Música de Foz, Arcadio Mon, presentou o seu último disco con poemas propios e outros de Noriega Varela e Manuel María. A vicepresidenta segunda da Deputación, Lara Méndez, entregou ao músico focense o seu CD producido e distribuído pola Fundación TIC, co que Arcadio Mon rende homenaxe á súa terra, a Mariña. Sen seu amor é a particular homenaxe en forma de música de Arcadio Mon á súa terra, o Valadouro e a Mariña, pero ademais... En especial, é unha pequena homenaxe a Manuel María, e ese é o seu libro que fixera de versos florecidos en louvanza de Foz. 12 cancións, 11 delas en galego, onde a letra é case máis importante que a música, sentimentos en forma de poema. Xa me traes o recordo do que eu quixera esquecer, que se antes era alegría, agora faime chorar. Estás aquí, compañeira. Música para a Mariña con tintes galegos, pero tamén outros sons propios de outros países, como o tango e mesmo ritmos cubanos. Esa canción trouxa de Cuba un profesor de música que tuve aquí, profesor de piano, que dicía que lle cantaba o abuelo el cando era xoven. Un CD producido e distribuído pola Fundación TIC, co que Arcadio Mon pretende devolver a esta terra todo o que lle deu. A pasada fin de semana, Lugo convertiuse na capital do axedrez coa celebración do terceiro torneo Cidade de Lugo, organizado pola Asociación Cultural Xaquedrum. Pais e fillos participaron nesta competición que xuntou decenas de nenos para gozar dunha tarde na compañía deste xogo. Saúdo cordial e movemos ficha. Comeza a partida. Se queremos vencer, temos que concentrarnos, pensar e xogar rápido. Esas serán as nosas armas. Podías ir rápido, despistando e todo, ou despacio, pensando e calculando. E cal é a túa? Xogar rápido, máis. Pero esta estrategia non sempre dá os seus resultados. Porque ao xogar rápido non te fijas tanto. Son algunhas das técnicas que puxeron sobre o tabuleiro os máis de 100 rapaces e maiores que participaron en Xaquedrum, promovido pola asociación e escola do mesmo nome. Para que vayan viendo su progreso de las clases, pues vayan viendo cómo van progresando y vaya viendo su mejoría y bueno, y sobre todo para que haya una convivencia y que se conozcan los chicos a otros chicos de otros colegios. Por iso moitos pais deciden inculcar dende cativos o xadrez aos fillos e leválos a estes torneos. Trátase de un deporte de idade temprá na que a implicación dos pais é fundamental. É un xogo que me gusta moito, un deporte que me gusta moito porque les fai pensar. Eu estou aquí desde hai 10 anos na escola. Pois 4 anos. Con todo, hai excepcións, porque como di o refrán, nunca tarde para empezar. Eu empecé por aí con 40 anos. Pequenos e maiores coinciden en sinalar que o que engancha deste xogo é o fair play. Sempre me chamou isto, ademais que aquí non hai injusticias como nas cartas. Aquí non hai excusas de que el árbitro se equivocou ou el compañero ha fallado un penalti. No, aquí pierdes e pierdes tú, ganas e ganas tú. Torneos como este buscan fomentar o xadrez e a deportividade nun xogo moi competitivo. E xa no remate do derradeiro programa deste ano deixámolos co flash mob que serviu de presentación da canción I From Lugo, composta polo grupo Batital. No baile participaron un bo número de lucenses dispostos a colaborar nesta iniciativa que procura promocionar a provincia cun vídeo que se colgará en varias páxinas web e redes sociais. Que teñan un bo remate e comezo de ano. Grazas por nos acompañar.